Número 3, que é o que máis te atrae da cultura galega? Pois a lingua, sobre todo, claro, pero outros aspectos, am, a comida, a gústame moito cociñar, aprezo moito a cociña galega. Am, a historia de Galiza é algo que nunca aprendín, am, durante todos os estudos de lingua española, España e tal. Sempre aprendíamos sobre os moros, a Reconquista, cousas así, pero nada da historia particular das comunidades ou provincias. E um, gustaríame saber máis da historia de Galiza, que interésame moito. Um, e, bueno, como os castros, toda esa civilización, suevos, cando chegaron os romanos e como cambiaron as cousas, todo iso é algo que me interesa moito.